As terras do Ulla e Tambre, no centro xeográfico de Galicia, remontan os seus asentamentos a tempos prehistóricos, tendo continuidade ao longo da ocupación romana e na Idade Media. A presenza do camiño francés cara a Compostela motivou un constante fluxo de visitantes a estas terras, e vilas como Arzúa e Melide naceron á luz deste fenómeno de interese cultural máis alá do tempo. Grazas a esta especial situación, as comarcas ferveron en dinamismo comercial desde hai séculos, favorecendo un crecemento sen igual. Na actualidade, testemuños deste pasado pleno de historia e cultura, atopamos castros, pontes romanas, edificacións medievais, pazos e feiras tradicionais que discorren nas terras do Ulla e Tambre, exaltando unha contorna que segue a facer historia no seu presente. Abranguen estas terras os concellos de Arzúa, Boimorto, Boqueixón, Melide, O Pino, Santiso, Sobrado dos Monxes, Toques, Touro, Vedra e Vilasantar. As súas condicións naturais favorables, determinadas por unha suave topografía, importantes ríos e abundantes precipitacións, determinaron que os seus habitantes desenvolvesen actividades no sector agropecuario e os seus derivados. Bo exemplo das excelencias destas terras son o viño elaborado na ribeira do Ulla, o augardente, os licores, os saborosos melindres e ricos, a elaboración do polvo e, sobre todo, o queixo e o mel.